Ya. Neste acto da Concelleira de Servicios Sociais, Educación e Deporte, Raquel Caruncho, a Asociación Galega de Froita Autóctona do Ebre, polo seu traballo a prol da recuperación, preservación e difusión das variedades autóctonas ou tradicionais das árbores froiteiras, e a todos vos dicirvos que é fundamental a colaboración familia-escola, xa que compartimos un objetivo común que non é outro que todos estes nenos e nenas que están aquí diante é contribuir ao seu desenvolvemento. Cando falamos de participación na escola, non só facemos referencia ás entrevistas cos titores, senón tamén ás diferentes actividades que se propoñen. Destacar neste sentido a gran participación que hai sempre neste centro cando o equipo docente facemos propostas, o cal considero que é un exemplo de escola que queremos entre todos construir. Grazas pola vosa implicación, sen vos isto tampouco sería posible. Como sabedes, a finalidade de iniciar a celebración desta festa xa hai 10 anos foi a de promocionar a froita autóctona entre o noso alumnado e familias e a chegar aos máis novos o interese pola mesma. Penso que neste punto temos que darlle as gracias a Aurelio, que xunto cos outros mestres que xa estaban nese momento no centro foron os dinamizadores desta actividade. Así que un forte aplauso para todos eles. Buenos días. Sou o presidente da AFA do EUME e vamos a entregar un castilleiro e 2 maceiras. Vale. O primeiro premio a mellor variedade de composición vai facer entrega a Raquel Caruncho, a concelleira, e lle corresponde a un neno de primeiro que se chama Mateo Mella Martínez. Estiveron aquí moi activos, Claudia Vázquez Carballeira.
Andalucía